primeiro lugar, quería agradecer á Asociación Lenda que nos convidara, pois en nome do BNG, que nos convidara a este acto, sobre todo unha asociación de tanta repercusión en Redondela. E, bueno, para non estenderme moito, porque somos moita xente a falar, a cuestión da xestión da auga significa, pois, bueno, pode abordarse desde moitísimos ámbitos, non? Desde, bueno, a xestión municipal da auga, o abastecemento, saneamento, a calidade das augas dos ríos, dos nosos mares, que foi un dos temas que máis ou menos trataron no número anterior en Lenda, das rías, que tamén é un sector moi importante, pero, bueno, de algún xeito a nós nos toca centrar un pouco no que é a nosa realidade, non? E para nós, dentro do BNG, nós o que consideramos é que ten que haber unha nova política e unha nova cultura da auga, non? É dicir, nós somos un país coñecido como un país excedentario na produción, na xeración, por así decirlo, de auga, pero todo ese paradigma a que antes se referían, que era o cambio climático, que nos afecta a nós tamén, pois está facendo que que sexa necesario afrontar políticas en moitos casos valentes para que a xestión da auga pois vaya cambiando, non? Todo isto un pouco se acentúa a raíz da crise da situación do ano 2017, que foi un período de seca moi importante, e a partir de aí, pois, claro, xa non só o tema dos lumes, sino de que as carencias en moitos sitios de auga e no noso concello tamén, pois, fixo que se encenderan as luces de alarma, porque isto vai a seguir sucedendo no futuro, temos que telo claro, non? Que vai haber moitísimas restriccións tamén no noso país de auga. Entón, nós o BNG enfocamos esa proposta ou esa situación o ano pasado coa Plataforma en Defensa do Río Verdugo, Pladever, que veu a dar unha conferencia sobre esa famosa proposta de trasvasamento de auga desde o Verdugo a Eiras para abastecer a cidade de Vigo, mas nós tamén denunciábamos que había algunhas parroquias, tal como se nomeou aquí, ou partes de parroquias que estaban carecendo de auga, é dicir, as parroquias para nós, para o Bloque Nacionalista Galego, e a xestión das comunidades de auga son moi importantes, porque é unha xestión democrática, é dicir, unha xestión feita polos propios veciños e veciñas, que afecta moitísima a unha amplia extensión do territorio do Concello de Redondela, estamos falando aproximadamente do 50% da poboación, que é moi voluntariosa, é moi voluntaria, e que, desde o noso punto de vista, incluso é das que máis aforro, ou que gestionan con máis aforro do consumo da auga. Sabedes que hai moitas restriccións cando se supera un determinado tope, sobre todo no verán, e a moita xente hai que cortarlle a villa, ou que moitas parroquias que queden sin abastecemento, non? Entonces, para nós é moi importante cambiar ese modelo, esa cultura, teñen que ser as administracións, temos que ser os veciños, as veciñas, os cidadáns, que temos que cambiar mentalidades, e tamén moi importante o sector productivo, os sectores productivos, a industria, a industrialización, que o modelo que está no que estamos inmersos, por así decirlo, pois é consumista, é dicir, consumir non só a auga, sino todos os nosos recursos naturais, e aí tamén eles teñen que facer un esforzo, non? E pois hai moitísimos exemplos na nosa contorna que consumen moita auga e non pagan por ese consumo de auga e non xestionan novos modelos, que iso é o que lle temos que marcar. En principio era así un pouco para introducir a... Ahora sí. Bueno, grazas pola invitación. Grazas a todos vos pola asistencia. En primeiro lugar, salientar a presentación que fixeron os membros da AER, porque precisamente aí se destacou o porqué ese é o tema deste coloquio, non? A importancia da auga en todos os seus aspectos. Xa, en principio, misteriosa que é a súa orixe, que agora mesmo descoñecemos cal é a súa orixe. Hai hipótesis máis ou menos de cal pode ser, pero non están consolidadas. O sorprendente que é a propia auga, como disolvente universal, como elemento que regula o clima, con cualidades como que en vez de facer como o resto dos elementos, cando se enfría se dilata e así flota o xeo e os icebergs, e ademais polo imprescindible que é, como les salientaban, na propia vida, non? Do que somos. Na mesma revista o pon en evidencia que somos auga, basicamente somos auga. Cal é a situación? Bueno, na situación en Redondela eu diría
falaría de tres aspectos, non? En canto ao que son as infraestructuras, en canto ao que é o servizo e en canto a cales son os datos e a situación actual. En canto ao abastecemento, temos, como xa mencionou Xoán Carlos, temos dous aspectos. Un, o abastecemento que proporcionan as traídas de augas e outro, o abastecemento que se proporciona a través dun servicio público xestionado por unha empresa privada, non? O abastecemento prácticamente nestes últimos anos, polo menos desde que nos entramos, prácticamente segue igual. Hai algunhas incorporacións, algunha enchapela salientable, pero basicamente en canto ao abastecemento a cuestión sigue igual. O saneamento si hai unha mellora en canto ao número de conexións e a depuración pois bastante regularciña, incluso con gastos que non entendemos en que se fixeron, como foi a depuradora de Redondela con 200.000 euros gastados en desodorización, pantalla vegetal que descoñecemos, non? Hai aspectos que son salientables neste servicio privado, porque non fai moito saía unha nota donde se falaba de Cubillón e que decía, bueno, pues estamos facendo unha importante obra, Redondela renova toda a rede de saneamento do barrio de Cubillón ante as continuas roturas. Isto é algo que ocorre en distintos partes, non? Non hai máis que ver a relación de averías, etcétera, non? Polo mal estado das tuberías e tal, e que eso se fai. A cuestión é que non fai. O sea, porque en Redondela está facendo o Concello con fondos propios ou con fondos de Diputación. Pero, sin embargo, a responsabilidade del funcionamiento, mantenimiento, conservación de las obras e instalaciones, eso debería facer a Coalia. E o estamos pagando nós, non? É dicir, non hai en realidade un control sobre eso. Temos, agora mesmo, calquera de vostedes no Pexón pode acceder, hai uns planos, en algúns deses planos están os de abastecemento, e podemos ver como están sinalizados determinadas zonas con abastecemento e tuberías de fibrocemento. E siguen aí, e siguen aí. En canto ao servicio, cal é a situación? A verdade, nin puñetera idea. Nin puñetera idea. Levamos desde 2011 intentando saber como está e non o sabemos. Agora mesmo non sabemos cal é a situación do contrato. Non sabemos como está. Realmente terminou. O sea, fai 2 anos dixemos, denunciamos o contrato para que non haxa prórroga. 2 anos. Donde ides ainda faltan 2 anos. Bueno, xa acabou. En outubro acabou. Non sabemos cal é a situación actual. Parece ser que se están redactando unhas bases para volver a sacalo para que un servicio, unha empresa privada o xestione. Descoñecemos as bases e o que é peor, descoñecemos si existen datos para a redacción desas bases, si se teñen datos para saber cal é a proposta que vamos a facer, non? Non coñecemos o número de usuarios. Si calquera de vostedes colle unha factura, na factura debería constar, debería formar parte o que é o consumo e o que é o abastecemento. Despois pon un canon, 26,36, que pagamos todos os fixos, e dai ten que sair os beneficios da empresa, pero ten que sair, según contrato, un canon para o Concello. Un canon para o Concello e a amortización das inversións previstas no seu día de 500 e pico millóns que tiña que haber, vale? A día de hoxe descoñecemos. Se fixo a pregunta, oye, vamos a ver, nesta factura en concreto, decirnos cal é o canon do Concello, que tiña que revertirlo ao Concello, canto se está amortizando de inversións, cales son as inversións, o descoñecemos. Redondela tiña os dereitos de captación, tampouco sabemos que pasou con eles no Alvedós, etcétera, etcétera, non? Non sabemos cales son os metros cúbicos realmente facturados. O sea, a Coalia nos dice, pois compramos tanta auga e tanta auga se facturou, pero en realidade non temos maneira de comprobalo. E incluso nos datos, nos únicos datos que se poden acceder, hai grandes contradicións. Entón, a situación en canto ao servicio a descoñecemos. Esa é a situación actual. A situación actual é que non sabemos como estamos. Como? Agora...
Vale, se consiste en comelo, pois haberá que comelo. Nada, que dicía que eu dolle gracias a Lenda tamén primeiro polas 3 intervencións que tiveron, porque nos centraron nesta cuestión da auga, e logo quero darlle as gracias a Ana por acompañarme nesta mesa máis masculina que feminina, non? Eu levo medio ambiente no Parlamento de Galicia, no Grupo Parlamentario Socialista, e a verdade é que é curioso porque a Comisión de Medio Ambiente basicamente son homes, somos moi poucas mulleres, non? Cando o ciclo da auga é vida, e a vida ten que ver bastante con nós, pero curiosamente é así, non? Eu non vos quero aburrir e tampouco podo, como non vivo en Redondela, non son de Redondela, son de Arcade, pero de Redondela non, e polo tanto coñezo ben o que é o trasvase do río Verdugo e o que é o Verdugo, incluso o que é o Oitabén, pero os problemas que tendes en Redondela son problemas que existen prácticamente en todos os sitios de Galicia e sobre todo na provincia de Pontevedra, non? Esa idea de que Galicia é excedentaria en auga é relativamente certa, porque Ourense xa non é excedentario en auga, Ourense xa non ten clima atlántico, é un clima claramente mediterráneo e máis da meseta que agora mesmo que un clima relacionado co resto de Galicia, e o sur da provincia de Pontevedra está indo exactamente a mesma situación. Isto é o cambio climático do que falaban as 3 persoas de Lenda que falaron antes, non? Pero eu quería enfocar tamén, a auga non só é o inicio da vida, é un dereito fundamental. O acceso á auga, dende o ano 2010 para as Nacións Unidas, é un dereito das persoas. E iso é o que ten que garantir non só o Concello, non só o Concello de Redondela, senón todas as administracións. Aquí non se pode facer unha diferenciación entre o Concello, a Xunta, o Estado e a Unión Europea, que a través dos fondos europeos nos axuda para depurar a auga e para saneala, nin tampouco se pode facer diferencias entre o que é o abastecemento, o saneamento, a depuración, que as rías ou ríos que parecen cousas distintas, pero que ao final acaban confluindo todo. Nin tampouco se pode diferenciar entre diferentes concellos, porque os problemas que tendes vos, os mesmos están en Soutomaior ou no resto da provincia de Pontevedra. Falaba primeiro das traídas veciñais. Bueno, eu traía un dato, porque sobre traídas veciñais debatimos no Parlamento, hai máis ou menos un ano, e en Galicia hai unhas 650.000 persoas que son usuarias de traídas veciñais, as comunidades de augas das que se falaba, non? Que dende os anos 60 contribúen a que as veciñas e os veciños podan ter auga, e que houve un determinado momento, coa Lei de Augas de Galicia, do ano 2010, que o Goberno da Xunta pretendeu que non renovasen as súas concesións. Houve moita polémica, levámolo todos os grupos, ademais, o Parlamento, e chegamos a un acordo para que poidan convivir, por un lado, as traídas veciñais e, por outro lado, a traída municipal, digamos. Porque se tiñan cerca unha traída municipal, o alcalde tiña que especificar esa cercanía ou non. Se estaban cerca, desaparecía a traída veciñal, e se non estaba cerca esa traída municipal, entón podían continuar a traída veciñal como dende os anos 60, como de maneira tradicional, non? Conseguimos chegar a un acordo entre todos os grupos para que esa convivencia existise e sigue existindo. Pero ese problema estivo en riba da mesa e, de feito, os titulares das traídas veciñais, os veciños e as veciñas que estaban colaborando nesas actuacións, nos plantexaron problemas. A min chamáronme de Soutomaior en concreto, xente de Soutomaior que tiña das comunidades de augas de consumo humano, que é como se chaman esas traídas veciñais, non? Pero o problema solucionouse. Ademais, hai persoas que teñen pozos propios nas súas casas, que non están a tributar, non pagan polo uso da auga. Eso tamén está na Lei de Augas de Galicia. E eu creo que hai algo, a verdad que é políticamente moi incorrecto dicir isto, pero hai que dicilo. A auga é un recurso escaso. Non é, dicía o Bolobós, non é algo ilimitado. Entón hai que plantexarse que é necesario que, como todos temos un dereito humano fundamental de acceso á auga, é necesario que todo o mundo se lle leve a auga a súa vivenda, que a auga teña a calidade suficiente para garantir a saúde humana, porque eu teño que poder beber desa auga, e que, ademais, esa auga se depure, porque eu utilizo esa auga, a que solto non é auga limpa, apta para poder beber,
e hai que depurala para que non chegue aos ríos, o Albedosa e as rías, a ría de Vigo, como está chegando. E iso custa. Hai que plantexarse que iso custa uns cartos, e que os cartos ao final tamén teñen que sair dos nosos petos. E esta botella no súper costa 30 céntimos. Canto costa esta botella, encher esta botella con auga do grifo? Moitísimo menos, é moitísimo máis barato. Cando o proceso de depuración da auga do grifo para poder bebela é moitísimo máis caro que embotellar unha botella. E, sin embargo, bebemos auga do grifo. E a diferencia entre unha botella que se compra no súper e unha botella na casa é d'1 euro. Ninguén se plantexa a cantidad de cartos que hai que investir para beber esa auga do grifo. Nin tampouco ninguén se plantexa que, quizáis, a auga do grifo tería que ser máis cara, porque podémola beber. É políticamente moi incorrecto, pero un ten que plantexarse a necesidade de dicir, temos dereito á auga, pero a auga, poder disfrutala, tamén costa. Saliu o tema do trasvase. Para chegar, o trasvase está é como a última fase a que hai que chegar nas situacións de sequía. A sequía vai ser, estas sequías moi prolongadas que tivemos no pasado verán, por exemplo, todo o ano, iso vai volver a ocurrir nun determinado momento, e a seca implica lumes despois, e dentro de 5 ou 6 anos virá de novo unha cousa parecida. É cíclico e vai seguir ocurrindo porque o cambio climático existe. Non existe só aquí, en California están ardendo a destajo e hai 600 persoas que non sabe onde están e centos de mortos. Aquí non é tan tremendo, pero tampouco é moi diferente en canto que vai poder seguir pasando. Eso ten que ver coa seca e eso ten que ver coa falta de auga. Bueno, pois, esa loita contra a seca ten unha serie de fases. A última é o trasvase. Previamente hai que ver se se perde auga nas canalizacións, se se paga suficientemente pola auga e o mellor en función moito máis do consumo de cada un. Se eu consumo moito, teño que pagar moito. Xa se paga, pero non demasiado. O mellor hai que ver o labor que fan as traídas veciñais. O mellor hai que ver que as industrias consumen demasiada auga, hai que controlar que non consuman tanto ou van ter que pagar máis do que efectivamente están pagando para poder contribuir. E todos temos que ter na cabeza que hai que intentar consumir a menor auga posible. Agora mesmo están moi de moda os plásticos. E hai unha campaña moi potente para que consumamos os menos plásticos posibles. Pois o mismo vai ter que pasar coa auga. Isto de ter un grifo que gotea seguido, por exemplo, é algo que ás veces temos na casa, non nos preocupamos, pero ao final, se na factura nos implica moito gasto, chamamos o fontanero para que nos veña a arranxar o grifo. Pois iso quere dicir, iso é concienciación. Aí non se está traballando, non hai traballo na concienciación. Nin nos concellos, nin na Xunta, nin ningunha administración potente que efectivamente nos diga que temos que deixar de consumir o que estamos consumindo. E iso é o primeiro. A partir de aí, ata o final, que sería o trasvase nos momentos de seca. Non os trasvases como medidas extraordinarias cando xa non temos outra. Previamente, hai que facer outras cousas que non se están a facer. O control do que se perde, por exemplo, das augas que se perden. Hai algo que nos concellos é básico e creo que neste tamén, polo que me contaron, non está totalmente rematado, que son as separativas. As augas fecais non se poden mezclar coas augas pluviais. Porque se ocorre, esa auga vai ao mesmo sitio e non se recupera. E se pode. As pluviais recupéranse. As fecais teñen que pasar por un proceso de depuración, que é caro. Claro que é caro. Os concellos teñen competencia en abastecemento e en saneamento, non en depuración. A depuración é competencia autonómica, basicamente. Aquí a depuradora é propiedade municipal, pero a Xunta ten que ver con esa depuración moito. E non só aquí, en todos os sitios as depuradoras de Galicia están ata arriba. En algúns sitios xa nin hai. En Pollo, por exemplo, non teñen depuración propia. Teñen depuración a través de Sanxenxo e de Pontevedra, pero non teñen depuración propia. Ribeira está como está, cun emisario que está no xulgado. Ademais, o emisario máis as persoas que están relacionadas co emisario, evidentemente, que son tamén de algún partido político. É dicir,
un ten que asumir as propias competencias, os concellos tamén. Controlar as fugas, facer ben as separativas, e para iso pedir axuda. Saber se todas as parroquias teñen ou non traída municipal, se non teñen a municipal, se teñen traídas veciñais para que lles poda compensar non ter traída municipal, e sí que se teñen que preocupar de exixir os concellos, en concreto de Redondela, a depuración, mellor depuración, ás outras administracións, en concreto a Xunta de Galicia, que ten que axudar para os ríos e para as rías. Eu da ría quería dicir dúas cousas. Moi breve. En Redondela é moi importante o marisqueo e a ría está como está. É unha das rías máis contaminadas de Galicia. As rías baixas están peor que as rías altas porque o bar bate moito menos, entra moito menos, hai moito menos movimento e as industrias non están excesivamente controladas en canto a maneira a súa depuración. Bueno, eses dous problemas son problemas colectivos en toda Galicia. Eu non quero aburrir máis, simplemente sí que remato esta parte dicindo que a Ría de Vigo, con relación á Ría de Vigo, viñeron no ano 2013 europarlamentarios porque España fora sancionada pola mala depuración en toda a ría. Recibimos unha sanción, España, en concreto Galicia, tivo que pagala. Agora mesmo hai 17 sancións a España por mala depuración en Galicia. Así que algo estamos a facer mal e esta mesa, pois, o mellor é unha maneira de facelo ben. Gracias. E perdón pola voz porque, bueno, estamos como estamos. Nesta primeira ronda agora o turno para Miguel Ángel Álvarez, que é Concelleiro de Medio Ambiente. Boa tarde a todos e a todas. Antes de nada, agradecer a Lenda e felicitalos por este formato que fixestes hoxe aquí e pola revista. E, como son último, hai cantidad de cousas que decir, podía botar 15 minutos. E vou intentar ser breve e esquematizar a historia. Eu quería empezar con unha cousa, con unha frase, unha estrofa de Maná, que seguramente todos coñecedes, que dice: como quisiera poder vivir sin aire, como quisiera poder vivir sin agua. Ese é o tema dunha canción. Non é por sacarlle importancia, nem moito menos, senón todo o contrario. Aquí falábamos, e se estaba falando, e se vai seguir falando, da importancia da auga. E nós, fai uns meses, editamos un libro aquí en Redondela que se chama Redondela, amamos a auga, sen auga non hai vida. E que é así, a auga é tan importante e tan vital que por eso agradezo esa intervención. E como estamos facendo nos aquí en Redondela? Evidentemente, o problema da auga, da depuración, dos trasvases, non é un problema só de Redondela, é de todos os concellos, evidentemente. Temos que ataxar unha serie de cuestións a corto plazo, a medio plazo e a longo plazo. Evidentemente, todos quixéramos ter a día de hoxe xa separativas en todas as parroquias, xa queríamos ter unha depuradora nova funcionando e noutro sitio onde non está, onde está a que non ten que estar aí, vamos. Pero claro, temos, para todo eso fai falta diñeiro e entonces temos que ir piano a piano, ir facendo cada unha das actuacións ao seu momento. Por exemplo, temos que empezar a traballar, e é o que xa estamos facendo xa desde 3 anos, porque unha cousa é ter cantidad de auga. Nestos momentos, por exemplo, que está chovendo, estos días a presa de Eiras estaba, creo, con 90%, todos temos auga, e o que decían aquí fai un rato, pois, coller unha botella de auga, abrir un grifo, pois é así de sinxelo. Hoxe, antes de vir para aquí, fon a visitar a miña avoa, e dicen que viña a falar un tema da auga, da forro e tal, e dice, claro, e que agora como non se vai a carrexar agua como antes, gástase así a lixeira. Evidentemente, é moi fácil abrir un grifo e que sala agua. E nos damos conta do que vale a auga cando abrimos o grifo e non hai. Por iso, o que decía ao principio tamén Xan Carlos, que temos que mudar e empezar cunha nova cultura, tanto de escasez
como de exceso, porque aquí hubo o ano pasado estábamos con escasez e ora pois pola zona do Mediterráneo pois lle sobra auga. Entón pois temos que estar preparados para a escasez e tamén para a abundancia. Entón temos que facer separativas. En Redondela, evidentemente, cada obra que se está facendo vai con separativa, como non ten que ser, como non pode ser de outra maneira. Que pasa? Que te topas ao mellor con obras donde hai edificios dos anos 60, dos anos 50 que teñen unha tubería única, unitaria, inda que tú fagas separativa na rúa, o edificio só ten un tubo e se o mandas a pluviais, resulta que che vai mandar agua contaminada. Entón ten que ir a fecais. Que nos atopamos? Pois con que despois, cando chove, xuntamos agua dos tellados, agua de tuberías, aguas grises, aguas de nacientes e as depuradora pois dá para o que dá. Evidentemente temos unha depuradora que está antiga, está obsoleta e iso se digo é un traballo a longo plazo, donde se está traballando e creo que en pleno se comentarán estes temas de facer un traslado. A auga, eso, hai que darlle esa importancia que realmente ten, porque nas familias hoxe en día se está gastando máis, e non quero decir que se vaya a subir o precio, non moito menos, pero se está gastando máis en facturas de telefonía que de auga e luz xunta. Eso é para pensalo. Cando a auga é algo vital, non quero decir que haxa que subir, pero a veces como eso, abrimos o grifo e é tan barata, pois bueno, gastamos alegremente. A corto plazo que estamos facendo en Redondela, pois o que estamos facendo desde fai 3 anos é ir polos colexios, dar charlas sobre o tema da auga, sobre o tema do reciclado, sobre o tema de contaminación, o tema de aceites. Este ano se fixeron varias campañas de recollida de aceites para evitar que as depuradoras, que ese é o gran problema que temos da contaminación, porque ao final contaminamos todos, contaminan a industria, contaminamos cada un dos cidadáns, contaminamos todos. E entón o que se están facendo son actuacións a corto plazo. E as actuacións a corto plazo son de educación, de sensibilización, de formación, para que cada un na súa casa, na súa vivenda, nos seus ámbitos, pois faga eses pequenas actuacións de aforro e ao mesmo tempo de non contaminación. A nivel de concello, pois obras tan sinxelas como que se fixeron ahora fai pouco de cambiar a grifería, pois en vez de ter un grifo que abres e ao mellor queda aí aberto, pois con pulsador e tal. Son esas pequenas actuacións que a corto plazo van calando na xente e esas pequenas charlas que van dando, isto mismo que se fai hoxe, se o Gallasto estuvera cheo de moita xente para que fora entrando esa nova cultura da auga, que é moi necesaria para todos. Decía aí Robert, o que pasa que, bueno, isto non é debate, e un está acostumbrado mellor a debatir nos plenos e non é debate. Auga, se digo, temos dabondo. Hai que mudar hábitos. A compañeira, a diputada Patricia Vilán, decía de comprar auga. A mí non se me ocurre comprar nin unha soa botella de auga. Na fonte onde colleu auga, bota 550 litros por hora. Esos son máis de 17.000 litros por día. As nosas fontes de Redondela botan máis de 3 millóns de litros de agua diarios. Eso dividímolo entre os veciños de Redondela e toca centos de litros por cabeza. Entonces, son esas pequenas actuacións que entre todos e o que estamos facendo, se digo, a corto plazo, nos colexios, con actividades, e para evitar, sobre todo, a contaminación. Podemos ter máis menos auga, que é moi necesaria, pero o gran reto que temos en estes momentos é que as augas sexan de gran calidade. Fai pouco estuvemos limpiando o río Albedosa, fai un par de semanas, e, bueno, pues, se sacan pilas, se sacan baterías de coches, se sacan cantidad de cousas que dices tú, e isto como chega? Bueno, pues chega. Pues por iso hai que cambiar esa cultura da auga. É importante que teñamos agua, pero tamén é importante que teñamos agua de calidade, e é importante que as administracións, que aquí temos que traballar todos en conxunto, isto non é un problema só de Redondela. Desde logo que nós, desde o Partido Popular e desde o Goberno, outras bases decimos xa que non. Porque a auga, afortunadamente, e de momento, salvo que haxa unha sequía que vamos, que estemos anos aquí tal, pues habría que facer pozos ou que sexa, pero sacar dun sitio para levar para outro non nos parece o máis correcto. Por iso, o máis correcto é
a auga que temos vamos a aproveitala, vamos a facer que sexa o máis limpa e pura posible e vamos a gestionala e a ter unha cultura de agua como hai que tela. Pero é un traballo de todos, a administración local, a administración autonómica, incluso do Estado. Ora en breve, no mes de marzo, hai unha xuntanza da Asociación da Auga e de Saneamento en Valencia, pois en esos foros e a niveles superiores ao do Concello de Redondela é onde se teñen que tratar esas cousiñas e cambiar certos artigos, ao mellor, da Lei de Augas de Galicia para mellorar e facer unha xestión en condicións. E non me quero estender porque moitas cousas se dixeron me repetiría. Ainda que nos das a oportunidade de facer as propostas en concreto, home, eu creo que hai algunhas cousas que tamén hai que aclarar, non? En primeiro lugar, se falou do trasvasamento, que foi unha proposta que nace do alcalde do Concello veciño de Vigo, que é unha proposta que aquí se sacou e hubo un movimento social e cidadá en contra desa proposta, porque o primeiro que había que facer era un estudio, un bo estudio do que estaba xestionando a cidade de Vigo e as perdas que aproximadamente eran dun 30%. O pleno do Concello de Redondela posicionouse en contra, pero no Parlamento galego debatiuse esta cuestión e a deputada do Partido Socialista non apoiou esa proposta de estar en contra dese trasvasamento. Eu creo que tamén temos que poñer todas as cartas en riba da mesa. E por outra parte ven o concelleiro de Medio Ambiente, bueno, a dar un discurso que pode ser máis ou menos complacente, pero claro, se falamos do tema de saneamento, Redondela nos últimos anos non medrou o saneamento como estaba medrando nos anos anteriores, e iso é unha IVA importante a hora de xestionar as verteduras, non? E fala de políticas de aforro, pero claro, hai un ano aproximadamente que estábamos sufrindo unha seca, os xardíns de Redondela estaban verdes. Estaban verdes porque se estaba regando con auga tamén de carácter municipal, non? E para nós é fundamental recuperar, e xa é unha das propostas que estamos dispostos a defender, o apoio económico, non só económico, pero sobre todo económico, ás comunidades tredas de augas. Eu facía referencia antes que son o 50% aproximadamente dos veciños e veciñas de Redondela. Ese apoio económico que pudo chegar en algún momento a 40.000 euros ano, desapareceu. E hai outros concellos na nosa entorna que manteñen esas axudas. Nós, por parte do Bloque Nacionalista Galego, vamos a intentar recuperar esas axudas porque están facendo un labor social, como dixen antes, moi importante, non? E outro aspecto fundamental para nós é controlar a empresa que gestiona o saneamento e o abastecemento, que é moi importante. Os servicios, é certo que o Bloque gestionou no seu momento o abastecemento e saneamento, que xa foi uns servicios que viñan privatizados, pero hai que controlar as empresas. Se non se controlan as empresas, van a sacar o lucro, o máximo lucro posible. E o Concello de Administración Pública ten que facelo. E no seu caso, pois tamén apostar por unha remunicipalización do servicio. Hai durante 20, 25, 30 anos se xestionaron por empresas privadas, pois a mellor estamos no momento de apostar por un cambio de modelo, non? E para nós é moi importante tamén poñer en riba da mesa ou apostar decididamente por medidas de aforro da auga a todos os niveis. Non só centrar o tema en que os veciños e veciñas consuman menos, que é moi importante. Eu xa dicía antes que o modelo de consumo das empresas do sistema capitalista, en definitiva, é consumista. Teñen que cambiar o modelo e para iso é a administración quen ten que plantexalo. E, bueno, ten que haber vontade. E desde o goberno galego non hai vontade porque a lei de augas no papel queda moi ben, pero hai empresas como Ence que consumen millóns e millóns de litros de auga todos os anos e nin siquiera están pagando o que consumen. Xa outra cousa é cambiar o sistema, bueno, como se está intentando promover, desplazar a Ence da ría, non? O que decía antes, bueno, pois, para ir rematando simplemente, vai haber guerras, ou xa hai guerras hoxe en día polo control da auga, hai moitas necesidades no mundo para a subsistencia de persoas e de comunidades enteiras porque non hai auga e o control da auga vai a ser moi importante. E nós aquí temos que apostar porque o control da auga sexa, na medida posible, outra vez público, non? E en principio, pois, non é?
Vamos a intentarlo. Ben, eu creo que debería pedir disculpas por ser do xénero masculino, o sinto. Sei que é un déficit, pero bueno, que lle vou facer, non? Xenéricamente, no caso das propostas, nos estamos por remunicipalizar. Ahora, tamén somos conscientes de dous aspectos. Un, o que se mencionaba antes, que descoñecemos os datos. Non temos os datos reais de como está. Si sabemos que, por exemplo, na factura de todos, entre todos os usuarios, según datos de 2012, os ingresos só pola cuota superan 1 millón de euros, aparte despois do que nos cobran polo abastecemento e saneamento. Só pola cuota. Ben, tamén hai unha serie de dificultades legais das cales os distintos gobernos ben se cuidaron de dificultar que estes servicios puidan ser prestados polos concellos, limitando a ampliación de funcionarios e de persoal. Entonces, eso non está nada doado. Hai concellos que o conseguiron, como foi o de Teo, o de Valladolid, que está aí nunha pelexa, e outros que están pleno. Nos estamos a prol deso. Ahora, a cuestión é se se pode conseguir, e tamén é importante contar cos datos reais para saber cal pode ser a proposta, non? Eso de que a EDAR é certo que está obsoleta, pero é suficiente, claro. É que o problema que temos é que en datos de 2013, cando conseguimos saber que había un caudalímetro que medía a auga que lle mandábamos a depurar a Teis, nos atopamos, por exemplo, que un mes o caudal mensual foi de 247.045. En outro mes, 95.340. É dicir, triple un mes que outro. Por qué? Pois moi fácil, porque choveu. E ese é un dos problemas que temos aquí coas depuradoras, co cal despois pasan cousas como esas contaminacións reiteradas en área longa, etc. E que mandamos contaminación á ría. Que non só mandamos contaminación de fecais, etc. Non? Tamén mandamos periódicamente, cada día 6 e cada día 21 de todos os meses, de todos os anos, plásticos. Día 6 e 21 de todos os meses, de todos os anos. Como acaban de decir nunha vila mariñeira, non? A lei de augas é como a eléctrica. Esa era un imposto ao sol, pois este é un imposto pois ás pluviais. Se calquera de nós dice, hombre, pois eu vou aproveitar a chuvia que me cae no tellado, vou facer un pequeno aljibe, non? E para cando chegue agosto aí os tomates e isto poder regalos e tal, non, hai que pagar. Hai que pagar. Entonces, é como un imposto ao sol. Calquera aproveitamento é un imposto ao sol. A lei de aguas xa no seu día foi moi criticada, aí quedou. Hai cousas propostas. Por exemplo, cando falamos de baixar impostos, bueno, pois unha das cousas que comentaba o concellal, efectivamente, aquí hai edificios antigos donde as baixantes de pluviais e as de fecais van xuntas. Bueno, pois démoslle un plus a esas comunidades para que separen esas augas. Demos un plus para aqueles que agora empecen a edificar e teñan un doble circuito de augas grises, que aproveitemos a auga de lavabos, das duchas, etc., e teñamos un doble circuito. Eso é perfectamente factible. E despois hai outra cousa importante, se nos dá seguido por cemento e piche, cemento e piche. Bueno, pois iso é un déficit importante, porque o que estamos facendo coa capacidade da terra de absorber esa auga e gardala a propia terra, o que estamos facendo é, veña, vámola mandando, aínda que sean canalizacións de pluviais, pero despois o que mandamos, veñen esas riadas. De onde veñen esas riadas? Pois gran parte desa auga podía ser absorbida pola terra. Non fai moito, se lle concedeu, por exemplo, a Plastic Omnium unha concesión para sacar millóns de litros, porque hai que pensar que 1000 metros cúbicos é 1 millón de litros, pois millóns de litros para facer extraccións. A auga, ainda que este debaixo da terra, está conectada, vale? Bueno, se un colle e fai un cálculo simple, non? E dice, cal é o tellado de Plastic Omnium? Lle sobraría auga de pluviais, lle sobraría para dar e tomar. E, sin embargo, o que fai é unha captación subterránea permitida que lle vai afectar a outras captacións subterráneas de núcleos que están máis arriba, traídas que están máis arriba, non? Eso podíamos facer tamén nos centros públicos. Hai unha parte de auga, por exemplo, nun colexio que efectivamente se bebe mínima, pero o resto da auga podíamos perfectamente usala de pluviais. Temos uns tellados impresionantes, non o facemos, non? Despois, xa mencionaba Xoan Carlos,
pedagogía, pero a pedagogía son exemplos, son exemplos. Mencionaba o dos xardíns, vale? É que cando diseñamos os xardíns temos que pensar que tipo de xardíns diseñamos. As regas, ese aproveitamento de pluviais. E despois no tema da seca, hai que pensar que cando se queima un bosque é unha fábrica de chuvia, é dicir, preserva temperatura e preserva humidade, de tal maneira que os ventos que veñen con humidade, se chegan a un sitio pouco seco, con unha certa humidade, con unha temperatura determinada, poden precipitar. Se non, van a precipitar e van a pasar de largo, como ocurre en desertos como pode ser o de Namibia ou de Atacama. Son zonas que están ao lado do mar, sin embargo son os desertos peores. Por que? Pois porque non teñen vegetación. Por que non teñen vegetación? Terminamos. Temos un problema co tema de unha poboación dispersa. Ahora mesmo existen tecnoloxías para, en vez de ter centralizada todo o saneamento nunha determinada edad, existen tecnoloxías que nos podían permitir ter microdepuradoras dispersas, non? E o doble circuito. E a rede de pluviais terminala dunha puñetera vez para que non vaya xunto coa outra. Básicamente as propostas remunicipalizar, premiar a esa xestión da auga, o tema da rede de pluviais e exemplo, dar exemplo, pero non exemplos de palabras e cousas, exemplos de xestión. Vale, ahora sí hai reverberación. Digo que hai un artigo moi interesante que o 25 de outubro saiu no País que se titula Sexo a cambio de agua. Fala de que as mulleres en África necesitan auga para as súas familias, son as que se encargan, as mulleres e os nenos, de trasladar a auga e recoller a auga, igual que pasaba aquí antigamente, exactamente igual, tamén eran as mulleres basicamente as que iban recoller a auga, e non é, claro, evidentemente cada un nace como nace, pero quero dicir que efectivamente as mulleres son as que se encargan en África de ir recoller, ir buscar a auga para as necesidades básicas da familia, e moitas delas están utilizando a posibilidade de vender o seu corpo para precisamente non ter problemas para recoller esa auga. Bueno, pois eso danos un pouco unha visión da importancia que ten a auga e das necesarias medidas para evitar non tela. Unha delas, controlar as perdas. E iso é labor dos concellos. Se a auga está municipalizada, directamente dos concellos. Se non está, a través da empresa que xestione o abastecemento da auga. E non é tan complicado. Hai que investir, evidentemente, claro. Pero para iso está ou ben a propia empresa municipal ou a empresa privada que xestione a auga. E iso vai nos convenios. Hai que controlar as perdas de auga. Que ás veces chegan a bastante máis do 20%. A sensibilización está moi ben. Os catálogos e esas cousas. Nos colexios. Pero pasa como cos outros residuos. É verdad que nos coles os nenos lles dan charlas sobre residuos, pero eu teño fillos e eu non vexo que os meus fillos veñan sendo premios Nobeles en residuos, ni moito menos. Coa auga pasa o mesmo. Hai xestos moi pequenos que poderían valer, que son, por exemplo, concienciar e lexislar para que na hostelería non se utilicen botellas de auga embotellada, senón que a auga veña directamente do grifo. Evitamos plásticos e evitamos pagar pola auga embotellada. Por exemplo, que nos propios colexios toda a auga sala dunha fonte. Nos plenos seguro que tendes botellas auga embotellada e seguro que no concello non hai auga, non hai fontes de auga distribuídas como nos coles. Pois esa é outra medida máis. Evitamos a auga embotellada e pagar pola auga embotellada. Con que se regan os xardíns? Con auga reciclada ou con auga exactamente a mesma auga que bebemos os cidadáns? Pois toda esa cantidad de litros de auga que se gastan en regar, pois o mellor se podería facer, de feito fais, en Madrid están o facendo. Iso quere dicir que se pode facer. Aforrar auga é saber que o mellor auga consumes moito, pagas moito, pois o teu peto vai dicir vou aforrar. Na época de crise económica máis forte, consumíase moita menos auga da que consumimos agora. Igual que se consumían moitos menos produtos, moito menos plástico, porque había menos consumo.
por necesidade, evidentemente, non por gusto. As industrias, outra vez, son as maiores consumidoras de auga. Pois habrá que estar atentos a que consumen, pero sobre todo a que non depuran ou a que mal depuran. Porque a depuración da auga cústanos a todos, non só ás propias industrias. E logo está, sacache do tema da municipalización. Non sei se aquí remunicipalización, porque non sei se Redondela en algún momento a auga había unha empresa pública que xestionase eso. Entendo que non, por lo tanto aquí sería municipalización e non porque nunca foi pública, non? A xestión, entendo eu, non? Bueno, se o foi, era a pregunta que estaba facendo porque non o sei. Non sei se había unha empresa pública que se encargaba da xestión da auga. Non o sei. Hai dous exemplos, un en Galicia e un no Estado español. En Galicia, Coruña. A auga en Coruña non é que tivesen que facer, é que en Coruña a empresa é unha empresa pública municipal. Funciona ben, sempre foi así, non hai problema. E Valladolid, que tiña unha empresa privada que se encargaba da xestión de auga, remataron o contrato e antes do remate, un par de anos antes, emperráronse en municipalizar a auga e facer unha empresa pública. Están aforrando. Nos dous casos, curiosamente, o partido que gobernaba Coruña e que goberna Valladolid é o mesmo, que curiosamente é o meu. Porque sí que hai unha determinada visión diferente de como facelo. Ollo, municipalizar a auga non vale para todos os sitios, non vale para todas as poblacións co mismo número de habitantes. Primeiro hai que facer unha auditoría seria, porque o mellor facer as obras, todas as persoas que traballan no servizo, que pasen a ser funcionarios do concello correspondiente, iso hai que facer un cálculo, e o mellor na factura que se lle pase aos viciños non compensa municipalizala. Entón, hai que estudiarlo moi ben. No momento en que se estuda ben, e para iso é tan fácil como facer un informe e unha auditoría propia, ollo, pedirlle tamén ás empresas privadas que xestionan a auga os datos de facturación teñen que ser do concello tamén. Non pode ser que a empresa quede cos datos e que non llos pase a ninguén. E, sobre todo, as contas desa empresa sobre a auga teñen que estar tamén no propio concello. Nada deso de protección de datos, non, perdone. A auga é miña. A auga é un ben público, eu son o propietario e vostede está xestionando un servizo público. Por lo tanto, os datos tamén teñen que vir ao Concello. E iso hai que exixilo, e hai que exixilo a través dos convenios. A cuestión é se hai que... Vos estades agora mesmo nun impás en Redondela, que nin hai contrato, que tamén ten narices, que non hai contrato, porque rematou, pero tampouco hai nada novo. Non hai licitación dun contrato novo, nin tampouco a posible municipalización. Bueno, pois, esa situación interina, por dicilo de alguna maneira aquí, vai implicar que deberíades coller a empresa ou a outra, pero saber dentro do propio Concello que queredes facer. O grupo de goberno ten que saber que quere facer. Continuar coa xestión privada ou non, ou optar pola xestión pública. Pero para iso hai que facer os deberes. E non sei se aquí, polo que vexo, non están feitos porque levades como mínimo un mes en espera. E vou rematando. Tendes unha depuradora propia, pero realmente hai dous barrios que verten en depuradoras de outros. Chapela verte en Teis e o Viso verte en Soutomaior, en Arcade. E hai aquí unha depuradora que vai mal. O representante do goberno fala de que, non sei como dixo, que era un traballo a longo prazo. Ese é o erro. A auga non é un traballo a longo prazo, é un traballo a plazo inmediato. E na Lei de Augas estableceuse, no seu día, un coeficiente que subiu as facturas para o vertido. Era unha tasa que se nos vendeu como con eses cartos vais investir. Non se investiu en ningunha depuradora, en ningún sitio. En ningún sitio. Por iso as sancións da Unión Europea. Porque cando un impón unha taxa, as taxas non son finalistas, non van para o Concello de Redondela co que se recaude do Concello de Redondela. Foi unha falacia, foi unha mentira, vamos, un engano para que nos entendamos. E o único que se executou do que se recibiu o ano pasado foi o 10%. Recaudouse tanto e o único que se investiu realmente en novas depuradoras, que é a competencia da Xunta, foi un 10%. Polo tanto, non é un problema de aquí a 20 anos, porque de aquí a 20 anos estamos en sexo a cambio de agua.
e témolo que tomar moi en serio. Perdón polo tempo. Antes que me esqueza, o de auga a longo plazo, eu non decía pola auga de corrente, falaba de do saneamento das depuradoras. Facer unha nova depuradora en Redondela non é... non son aguas menores, por así dicilo. Entonces, hai cousas que se poden facer a moi corto prazo, que o aforro que podemos facer os cidadáns, que pode facer o Concello, ou a cuestión de concienciación e evitar as contaminacións, esos son cousas que son inmediatas que se poden facer xa. O tema de aproveitamento de augas grises, de que os edificios teñan tal, pois esas son as cousas a medio plazo. Eu digo medio plazo, non digo dentro de 5 ou 6 anos, sino empezar a traballar para que se vayan facendo. Desde logo, desde fai montóns de anos en Redondela fai 20 anos non había nin o 20% de saneamento nas parroquias. Pois cada ano se vai facendo un pouco. Cada goberno foi facendo o que pudo facer. E estes últimos anos se está facendo unha gran inversión en saneamento. Que pasa? O saneamento non é ora meto tubería e fago saneamento. Hai que facer saneamento, hai que facer separativas. As obras son máis complexas e máis costosas. Pero sí que se está facendo saneamento e moito. Municipalización, remunicipalización, da igual remunicipalización ou municipalización. Nós, no Goberno de Redondela, apostamos, eu digo claramente apostamos porque a continuación a xestión da agua sea privada. Primeiro porque os estudios que temos non dan para que isto sea así. E non coñezo ningún concello da Bisbarra que opte por esa... Vamos a ser sinceros, nadie opta por esa fórmula. Primeiro por temas de traballadores, de costes, de, bueno, mil historias que se digo ahora, o tempo non dá para explicar todo iso. Sí que se está traballando e xa hai unha serie de zonas polo Concello de catación, non de catación, donde podemos aproveitar agua para facer regos, para facer baldeos, e este verán ainda estuvemos limpando unha serie de pozas para aproveitalas que estén cheas, para usalas para temas de incendios. Os regos nos xardíns, pois evidentemente os novos xardíns que se fagan teñen que ir con sistema de riego e na medida que se poida, pois habrá que facer, pero para eso hai que facer investimento e moito gasto de diñeiro. Porque, claro, na teoría está todo moi bonito, pero despois hai que poñer os cartos encima da mesa, hai que fazer os proxectos e as cousas non se fan de hoxe para mañán. E no tema do aforro, home, nós o que se apostamos é que, e creo que falamos fai uns meses aquí neste mesmo lugar, todos os grupos, e é Galicia, e digo Galicia por non referirme xa a todo o Estado, fai falta como unha especie de consorcio de agua donde todos teñamos que poñer da nosa parte. Non vale de que nos fagamos o noso aforro de agua, a nosa non contaminación, que Eiras non gaste, se despois os concellos do lago están contaminando, están gastando. O sea, aquí isto ten que ser de todos, e traballar en conxunto. E a mí me gustaría que desde a Diputación e desde a Xunta pois nos xuntaran a todos os gobernos, digo, dos que están por riba do Concello, para traballar en conxunto todos os concellos e ir todos nunha mesma línea. Que iso sería o ideal. Si tamén nos acusan por aí de baldeos. Teño que decir que cando se baldea en Redondela e chove, pois, dice, baldean cando chove, pois, cando chove é cando mellor se pode baldear, porque se non chove está todo seco e gastas auga en mollar para ablandar. Entón, cando chove, cando mellor se pode baldear para limpiar. Curiosamente é así. E por eso se fai moitas veces en días de chuvia. E a xente lle extraña esas cousas. Pero, xa digo, é por unha cuestión de aforro. As traídas veciñais. Si é certo que fan un gran traballo, pero si tamén é certo, e hai que dicilo, e o mellor políticamente non é moi correcto que o diga, porque algunha vez nos acusaron desas cousas, pero as traídas veciñais hasta fai moi ben pouco, hasta que houve escasez, en moitos barrios non teñen nin contadores. Entón, claro, se non tes contador, gastas pa diante. Regas,
baldeas, usas para beber, e noutros sitios, cando aquí falábamos de seca, que algunhas vivendas nalgúns barrios tiñan 200 litros por día, pois noutras zonas decían, no, nós aquí ahora abaixamos a 1000 litros. Mentras hai abundancia, pero non por ter moito hai que gastalo. Entonces, nós xa falamos tamén con traídas veciñais e con presidentes de traídas veciñais para, na medida que queiran, e nos teñen a disposición deles para plantexar estes temas, as axudas que necesitan, e ao mesmo tempo, se queren que teñamos foros deste tipo para falar en barrios do aforro da agua e como hai que xestionala, pois nos teñen a disposición. Pero claro, é un tema deles. Un tema deles que teñen cada un na súa casa fai o que estima oportuno. Podo seguir? Vámolo deixar, Miguel Ángel, para unha vale. última intervención para falar a... Ahora sí. Propoñer tamén unha cuestión ou dúas. Se falaba de que un trasvase é unha medida extraordinaria que debería ser o último recurso, non? Entre un 15 e un 30% da auga que xa temos se vai polos problemas que hai nas redes. Sería fundamental, non? Antes de pensar noutras medidas, intentar reter a auga que xa temos. E por outra banda, se falaba de aforro, de consumo. Penso que todos temos unha factura de auga na casa e sabemos que independentemente de que a villa pingue ou non pingue, pagamos os 30 metros cúbicos que se establecen. Seguro que moitos compartimos que se pagáramos por litro real consumido sería diferente, porque todos apagamos a luz antes de salir da casa porque sabemos que imos pagar máis canta máis luz consumamos. Na auga non pasa así. Debería ser tamén, non? Non sei se os concellos teñen a obriga ou non de que as empresas que xestionan ese servizo municipal que é o de augas a posibilidade de obrigar a que se cobre polo consumo real, que eu penso que sería unha das medidas máis efectivas para fomentar o aforro, non? E con isto, e o apunte que queira desfacer, imos a pechar para darlle paso tamén ao público. No tema da factura da auga, é certo que é un ben público, un ben necesario, que debe ser en función, nos opinamos que debe ser en función dos consumos reais. Eso non garantiza, sobre todo en consumos moi altos, que haxa unha mellor xestión da auga, porque o que máis ten, máis paga, pero eso non quere dicir que cambie o modelo. Estou falando sobre todo da actividade empresarial, non? Que, como dispoñen, pois poden pagar. Entendo que igual non é a única medida, pero igual si unha, non? Entonces, nós sí que pensamos que desde o goberno municipal ten que haber, sobre todo se é unha empresa que ten un servicio xestionado, primeiro, un control da empresa, pedir contas continuamente do que está facendo a empresa e hai posibilidades de sancionar a empresa cando non cumple aos pregos do contrato e estudiar a modificación do recibo porque sí que consideramos que debe pagarse en función do consumo, non? Pero nós incidimos moito na cultura nunha nova cultura da auga e no tema das comunidades de augas. Aquí o concelleiro responsable de saneamento e de abastecemento e de medio ambiente do Concello de Redondela ten unha responsabilidade moi grande e nós, aínda que el fai afirmacións de que moitos sitios se derrocha, etc., nós pensamos que as comunidades de augas das distintas parroquias, que debe haber dúcias en todo o Concello de Redondela, teñen que contar cun apoio decidido do goberno municipal, porque sí que están facendo un bo uso da auga, porque son os primeiros en que en Redondela hasta ahora non houve ninguén que deixara de recibir auga, os que están na traída municipal, pero nas parroquias sí. E hai xente que non pode ducharse, hai xente que a mellor ten que meter a auga nos baldes para poder cociñar, como hai 30 ou 40 anos que pasaba en moitas vivendas. Entón, nós consideramos que eso non pode suceder. E no tema do saneamento. O saneamento, hubo unha ralentización moi importante nos últimos 8 anos en Redondela. E eu emplazo que o concelleiro poña os datos en riba da mesa. O ano que menos se invertiu no Concello de Redondela hasta o 2011 eran 600.000 euros o ano. Chegou a anos no que había unha inversión de 1 millón de euros en saneamento. E iso é moi importante. E aí é onde se priman as políticas de aforro da auga e de saneamento e logo da vertedura ás rías, non? Que é moi importante. Entón, nós pensamos que iso é moi tamén fomentar que, se hai, como hai tantas comunidades de augas, se entre elas
queren buscar pois unificarse, por así decirlo, para unha mellor xestión, pois nós tamén estaríamos dispostos. E eu penso que era unha boa posibilidade, porque aquí o concelleiro falou no seu momento do traslado da depuradora de Redondela. Eu creo que sí, que é un tema que a todos nos preocupa. Ahora, teñen que facer as propostas de onde vai a ir. Teñen que decirlo xa. Se están pensando en trasladala, teñen que decir onde vai a ir, para Portela, para Porto Cedeira, para a zona de cesantes, teñen que decirlo. Último turno de intervención para Roberto da Riva. Bueno, encantado. O luns, a primeira hora da mañán, hai un rexistro onde llevamos a pedir eses estudos que teñen. Estou encantado, maravilloso, levamos un montón de anos intentando dispor deses datos, deses estudos, resulta que existen e non os coñecemos. Luns a primeira hora. De feito, non sei entonces para que temos unha comisión de seguimento dos servicios privatizados nos que pois non se aportan eses datos. Aproveitamento de pozas, hombre, antes comentaba que Redondela ten dereitos para no albedoso, etc. Na cuestión que plantexas, hombre, sen dúbida non nos parece que tanto no aproveitamento e reciclaxe da auga en un consumo responsable difícilmente sería necesario un trasvase. Porque ademais un trasvase se plantexa nun momento crítico, xusto cando o caudal ecolóxico está no límite. E xusto, moitas veces se está falando só da auga como se baixar o límite do caudal ecolóxico non pasa nada, o ano que ven volve a chover, non. Nese momento vamos a provocar unha degradación no río de consecuencias imprevisibles. O sea, é unha auténtica barbaridade. Podemos falar de aproveitamentos, de ter zonas na época de maior pluviosidade para gardala, porque se fala moito da seca do ano pasado. Bueno, pois resulta que o ano pasado choveu máis ou menos con maior parte dos anos, 1.100 e pico de metros de litros por metro cuadrado en Redondela. Según, non hai máis que ir a Galicia, que ten unha páxina onde podemos ver o que choveu, hai unha estación meteorolóxica no Viso, sumamos e punto pelota. E se queremos podémoslo comparar, me parece que empezou a funcionar no 99. Facemos un estudio e vemos que, bueno, efectivamente, choveu menos. Cal foi o problema o ano pasado? O problema o ano pasado foi que no outono se retrasaron as chuvias. Ese foi o problema do ano pasado. Pero non que o ano pasado chovera moito menos que outros anos. Este ano, por exemplo, xa temos, bueno, moitísimo máis que outros anos. Vamos posiblemente a ser un dos anos con máis chuvias. Que pasa? Que despois, se hai unha prolongación, chega un outono seco e non fixemos un aproveitamento, non temos os embalses ou medidas alternativas e gastamos sin ton ni son, pasa o que pasa. Íbamos na factura sí que se cobra, aí é certo que é injusta. É certo que é injusta porque vas a pagar unha cuota fixa de 26,36, un canon fixo de auga de 4 tal e pois un canon variable. Pero vas a pagar en base a si superas, se calcula sobre número de persoas, si pasas dos 15 metros cúbicos, si chegas aos 30, aos 45. É certo que non é moi xusta, porque canto menos consumas, máis te penaliza a cuota fixa. Eso sí é certo. Si hai unha certa progresividade, pero debería facerse mellor, non? En canto ao tema global, está claro que si tanto se fala da auga é porque a auga é o petróleo do futuro. É dicir, por eso as grandes multinacionales son as que se pelexan duramente. En España, por exemplo, o servicio de distribución de auga, de abastecemento e saneamento, está controlado prácticamente por 3 empresas. Unha é Aquages, que ven a ser a de Suez, outra é de Aqualia, e outra... Son 3 que prácticamente copan todo o que en toda España. 3 empresas copan todo eso. Por algo é. Insisto, antes decía que o servicio de aquí, non sei se será ou non, pero ten un fixo de recadación de máis de 1 millón de euros. E despois, sí que se poden pedir datos, claro, podemos pedir datos, pero se despois non temos
a responsabilidade e a valentía de decir vamos ali ao servicio e me vas a dar os datos reais, porque se cando nos dan os datos que lle dá a puñetera gana e depois ves datos que son absolutamente contradictorios e che están dicindo que de 2012 a 2015 baixou o número de usuarios, dis, como? Que me estás contando? Que mentira. E cando miras que non che cadra ningún tipo de datos, cando te están dicindo, te están cobrando por unha amortización de inversións, cando despois ti empezas a ver que me conten cal foi a inversión, e non hai maneira de sabelo. Ahora parece ser que xa sabemos, Espero que sexa certo, que xa sabemos canto foi o que se invertiu, canto foi o que temos pagado e tamén canto é o canon que nos tiñan que haber pagado o Concello. Nos apostamos a nivel particular e global. Pensa local, pensa global, actúa local. A auga ten que ser como a economía. A economía ten que ser circular. A auga é igual. Así o temos que plantexar, non? De sostibilidade, tanto nas vivendas como nas industrias. E temos tamén que ter moi claro que o gran consumidor de auga é a agricultura. En a agricultura pasa un pouco como cos xardíns. É dicir, estamos con unha agricultura que en vez de pensar nunha agricultura, nunhas variedades, o mellor do trigo, que con un menor consumo de auga, vamos a outro tipo de variedades. Estamos pensando en facer cultivos en zonas de pouca auga, cando deberíamos apostar por outro tipo de cultivos. Estamos apostando por modelos de regadío que deberíamos replantexarnos, non? Falaba antes das grandes industrias a nivel de España, que ocurre igual noutros países, non? Todos seguramente mirastedes a famosa película esa de La Guerra del Agua, que iba un pouco dunha desas empresas, a tal Suez, non? Pero que as grandes compañías alimentarias, que basicamente tamén son 4 ou 5, están acaparando as reservas de auga doce do mundo. Esas grandes compañías como Nestlé e outras están acaparando as grandes reservas de auga. É un auténtico perigo. Así que nós non apostamos por privatizar nada. Nós apostamos por ter os datos e xestionalo. Unha cidade como París, e a parte dos exemplos que puxo a compañeira, tamén revertiu o servicio da auga. En pouco tempo, a pesar de que amenazaron a que se fixo responsable deso, amenazaron de morte, en pouco tempo tivo beneficios. En Teo nos consta que tamén, antes do que tiñan pensado, empezou a irlle menor. Nos, desde logo, non apostamos por eso. E o están facendo, no Concello, o están facendo, despois de que fai 2 anos denunciamos ese convenio que terminou. En 2 anos seguimos igual. Seguimos igual. E ahora hai datos, vale, pois vamos a estudalos. Ahora? Perfecto. Bueno, ahora que xa lle collemos o tranganillo, temos que rematar. A ver, eu vou empezar, a verdade que a charla era de máis pequeno a máis grande, pero ahora, despois do debate, eu vou mir a X poucas preguntas ao pequeno. Porque, claro, o concelleiro fala donde se fixo o saneamento nos últimos 8 anos, en que parroquias, cantas veces se pediron fondos da Unión Europea, por exemplo, a través do Estado, que estudos existen, e se efectivamente é así, sobre todo na auga, en todos os servizos públicos o que ten que haber é transparencia, sobre todo cando hai unha empresa privada que está xestionando un servizo público. Dígame vostede que datos ten, o que eu dicía antes, unha auditoría, quero ver as contas, quero ver a facturación. Non pode ser que unha administración pública deixe que unha empresa privada xestione un servizo público, un ben que é comunitario, e se lave as mans e non se entere do que está a pasar cos datos de cidadáns particulares, e que son os meus veciños. E cantas veces se reuniron con Augas de Galicia para falar da EDAR de Redondela, da depuradora de Redondela, por exemplo, que é o órgano competente, non? A Diputación de Pontevedra, nin a de Ourense, nin a de Lugo, nin a de Coruña, nin a de Valladolid, nin a de Guadalajara non teñen competencias en materia de auga. Por lo tanto, a Diputación, por unha vez, deixémola fora do debate. As competencias son dos concellos, o sea, abastecemento e saneamento, parte das depuradoras cando son propiedade dos concellos, e a depuración é competencia da Xunta de Galicia. O Estado ten moito que dicir en canto, por exemplo, unha lei especial de cambio climático que é no que se está a traballar agora mesmo, que ten que ver con todo isto que estamos a falar, e a Unión Europea aporta fondos e acaba de sacar unha directiva sobre renovables que tamén ten que ver co cambio climático e, polo tanto, tamén vai influenciar de alguma maneira na auga. O mercado da auga é un monopolio. Temos unha empresa que xestiona e non podemos cambiar de empresa aínda que non nos guste.
Non hai maneira de cambiar de empresa, porque é esa a que xestiona, non hai outra. Ese é o contrato que teñen os concellos, neste caso, este. E, por outro lado, é un mercado cautivo, porque eu teño que consumir auga sí ou sí, eu teñome que duchar, teño que beber, teño que facer a comida, e para iso teño que abrir a billa. Por lo tanto, hai que controlalo ben. Cando deixamos que hai un terceiro, exemplo, se eu teño un fillo e o mando a un colexio polo que pago, eu exixo. E se o mando a un colexio público, tamén exixo, porque pago a través dos impostos. Polo tanto, se eu deixo que o meu fillo, que sería a auga, o xestione un terceiro e pago por iso, tamén exixo. Eso é o que falla. Exixir. Falouse moito do consumo doméstico, pero que hai un consumo non doméstico, por un lado a agricultura, é verdad, na provincia de Pontevedra quizáis con menos implicación, si noutras zonas que se dedican a determinados cultivos, a patata, por exemplo, na Limia, pero o consumo industrial é moi grande, neste concello tamén. E volvo a repetir, a depuración na ría tamén ten que ver coa deficiente ou mala depuración por parte das industrias. E o control aí, aparte da mala depuración por E. coli, que as rías están contaminadas basicamente pola mala depuración dos residuos domésticos. Esa é os maiores problemas, por exemplo, para asfixiar o marisco. E non é que o diga eu, sino que hai estudos sobre iso, porque non houbo control. Cando no ano 2012, antes do ano 2012, da primeira legislatura de Feijóo chegou o goberno da Xunta de Galicia, propuxo un pacto local por a auga. Estamos esperando sentados a que os concellos se senten. Non houbo pacto. Está moi ben un eslogan magnífico, pero non hai. Este ano deixou de ser o pacto local e esta legislatura xa é a legislatura do rural. O da auga xa nos esquecemos. Cantas veces foi o Concello de Pontevedra, de Redondela, a unha reunión por ese pacto local pola auga? Pois aí é onde hai que demandar. Teo, Coruña e Valladolid. E puxen 3 exemplos. Como que non hai exemplos? Claro que os hai. Hai exemplos en España e en Galicia. Eso quere dicir que pode funcionar ou non, pero hai que velo se funciona ou non funciona. A lei de augas, por eso as facturas son así, e agora non son como antes, cobra, en virtude da lei de augas, pagamos polo consumo e pagamos pola depuración, pagamos polas dúas cousas. En Andalucía non pagan, non hai unha tasa especial pola depuración, por exemplo. Págase polo consumo de maneira proporcional, moito máis proporcional da Lei de Augas de Galicia, e non se paga pola depuración. Non pagan os consumidores directamente a través das súas facturas. Por lo tanto, pagan menos. Se un ve unha factura dun veciño andaluz e unha factura dun veciño galego, pagan bastante menos do que se paga en Galicia, por exemplo. Tanto é así que os propios concelleiros, deputados do Partido Popular en Andalucía, así o recoñecen. Eu teño aquí un de Jaén que pedía explicación sobre o canon da auga. E pedía, por favor, que non haya coeficiente de vertedura. Pois aquí temos as dúas cousas. E pagamos polas dúas, directamente os veciños, directamente cada un de nós. Nos propuxemos no Parlamento de Galicia unha lei de transición hidrolóxica, porque é verdade que a auga é un ciclo, e hai que telo en conta dende o principio, consumir menos, controlar as perdas, a sensibilización e ata a depuración, como se fai e que é o que votamos para depurar mal. Estamos esperando a que nos digan que sí, igual que esperamos polo pacto da auga. E vou poñer só un exemplo máis, que vale para ver que tamén podemos aprender non do que se fai noutros sitios, que tamén, sino no que se fixo noutros séculos. Cando un pensa, claro, nós non temos visión de necesidade de auga, porque non somos un país que tradicionalmente necesitase auga porque aquí chove. E volvo a poñer o exemplo de Andalucía. En Andalucía controlan cada litro. Non regan a esgalla, non limpan a esgalla as calles cando non se pode. E, por exemplo, na provincia de Granada, regan con auga da neve de Serra Nevada. Non regan con auga natural que saquen de outros sitios, porque non a teñen. Fan pozos, pero sobre todo utilizan a auga que ven da montaña. Bueno, iso é intelixencia.
E iso non o inventaron eles, iso inventaron os árabes antes de marchar de España. Iso quere dicir que hai opcións que non teñen que ser nin tan revolucionarias, nin tan novedosas, nin nada parecido. Sin necesidade de esquilmar o que temos. O que sí temos que pensar, e xa é o último que digo, e senón que me corte Ana, é que a auga en Galicia é escasa, cada vez é máis escasa, e aquí o verán, a temporada de seca vai entre maio e outubro. De feito, nós non ardemos en setembro nin en agosto, ardemos en outubro, finais de setembro, principios de outubro. Polo tanto, todos os anos, os momentos de grandes lumes como o do ano pasado, é algo cíclico, que non só ten que ver con nós, tamén ten que ver con moitas outras cuestións. Pero sí que é verdade que temos que empezar a interiorizar que na provincia de Pontevedra non somos como na Mariña. Na Mariña chove moito máis, fai menos calor e teñen menos problemas de auga que a nós. Teñen os mesmos problemas de depuración por unha falla de competencia e de traballo por parte da Xunta de Galicia durante todos estes casi 40 anos. O problema de depuración é igual en toda Galicia. Non digo Barreiros, por exemplo, que non ten depurador e que solta pois, os residuos ás galla. Pero sí temos problemas diferentes en canto ao consumo e en canto ás necesidades. E iso hai que empezar a interiorizalo. E mentras non se faga, vai ser complicado loitar contra un bicho que non vexo. Ben, para tranquilidade da diputada, teño que dicirlle que coa conselleira de Medio Ambiente, con Etel Vázquez, ainda estuvemos a semana pasada falando da depuradora. Pero acaba de chegar Etel Vázquez hai un mes que conselleira de Medio Ambiente. Coa nova. Antes non era. Eu digo coa nova, coa que está ahora, e coa anterior, pois tamén tuvemos as nosas conversas e as nosas negociacións, e o que se está poñendo encima da mesa é o tema da depuradora, de que fagan un estudio de onde poñer esa depuradora e para que se incluya no plan xeral. En Galicia hasta agora non se fixeron plans de auga porque afortunadamente abundaba. E a raíz de empezar a escasear e a raíz do cambio climático e a raíz de todas estas historias, pois foi cando nos demos conta de que é un ben escaso e de que tiñamos que empezar a poñer remedio. E agora cando temos que empezar a traballar. Por eso falábamos, e desde fai un ano ou 2 anos para cá, se empezaron a debatir neste Concello, nos plenos, o tema da auga, que facer coa auga, depuradoras, saneamento, etc. E se empezaron a facer plans pois nos colexios, de charlas, de contaminación, porque hasta ahora, se digo, non había esa cultura da auga. Pois, cando hai esa escasez de que abres o grifo e non sale auga, é cando empezamos a traballar. Pero somos así, os humanos, somos así en todo. En todo. Cando algo nos falta, entón é cando nos acordamos. Cando vamos a tirar o grifo e non sale auga, pois... Evidentemente, co novo contrato, o contrato que está en vigor e agora está para cambiar con Aqualia, pois ten décadas. Tiña unha serie de condicionantes que agora habrá que mudar, que habrá que cambiar, habrá que mirar o tema das tarifas. E en Redondela, pois sí que se cobra según consumes. De 0 a 15 ten un precio, de 15 a 30 metros cúbicos ten outro, a partir de aí ten outro. Pois eso... como ben decía Xan Carlos, hai xente que ao mellor o pode pagar, tampouco se trata de decir, pois como tú podes pagar, pois vamos a cobrar unha millonada, porque tampouco sería ético, pero sí que habrá que empezar e cambiar esas formas e esas tarifas para que cada un consuma según o que gaste, evidentemente, e canto máis consumas, tens que ter unhas penalizacións para que fagas un aforro de auga. Os saneamentos, pois sí que se leva feito moitísimos saneamentos. Eu aquí, evidentemente, vimos a falar da agua, non veño con datos de canto se fixeron, pero se ten ese interese, se lle pode dar e facilitar a través de calquer concelleiro de Redondela da cantidad de saneamentos e a inversión que se leva feito nestes últimos anos en Redondela. Si ben é certo que esos anos tamén se facía, pero se fixeron colectores xerais que non estaban funcionando. Nos, cando chegamos, o que tuvemos que facer é ese colector xeral que está feito pero non está funcionando, pois habrá que achegar esas ramificacións a cada unha das vivendas para que efectivamente teñan saneamento. E donde non hai abastecemento e o solicitan, pois tamén habrá que poñelo. Si tamén é certo que nas bases do Concello, aquel que ten ao lado da casa unha rede de abastecemento e saneamento está obligado a conectarse, porque despois, claro, que
queremos ter os servicios, pero se o teño máis barato no outro lado, pois non o collemos. E volvo a incidir en que isto é un traballo de todos, de todas as administracións, estén directa ou indirectamente implicados, e é un traballo de toda a sociedade. O aforro, a xestión, cada un na súa medida. E nada máis agradecer... A ver se vai, sí. Non sei se teño oportunidade despois de contestar ou quería decir unha cosa antes de que me olvide que teño aquí. Cando saian de aquí, os que queiran levar un libriño sobre o tema da agua que fixemos coa colaboración dos nenos de todos os colexios e institutos, abaixo o conserxe lles pode facilitar, lles pode regalar un para que o leven para casa.